Benvidas á última mesa das xornadas de formación de ISCA Miras por ti, miras por todas. Nesta última mesa, baixo o nome de Collamos o Relevo, aspiramos a coñecer como se orixinaron algunhas das loitas que están presentes no país e a necesidade de seguirmos coa loita polos dereitos colectivos das traballadoras. Para isto, temos connosco a Manolo Simón, responsable da negociación colectiva da CIGA Industria e militante do movemento arredista. A Lolo, membro do Comité de Empresa Favorece Asientos de Galicia pola CIGA e militante do movemento arredista. Tamén temos a César Rodríguez, responsable do naval da CIGA de Vigo e militante tamén do movemento arredista. E, por último, a Rita Gallego, voceira do SAP Galicia. Benvidas. Pode saudar, pero bueno. Boa tarde. Boa tarde. Como as loitas son ben semellantes entre algunhas convidadas e ben diferentes con outras, pensei en dividir por unha banda os compañeiros da CIGA para que nos falen das súas experiencias na industria e pola outra a compañeira Rita Gallego para que nos fale desde a súa experiencia nos servizos. Entón, imos comezar por ti, César. A industria leva décadas en pé reclamando dereitos para as traballadoras. Como podemos estar a día de hoxe sufrindo un desmantelamento neste sector? Ben, a ver, podíamos mirarlo desde dos puntos de vista. Se nos basamos no sector naval, podría resumilo simplemente, pois, unha mala xestión empresarial en moitos dos casos e, sobre todo, unha falta de política industrial. En un análise máis profundo, podríamos sentar que nas últimas décadas hai unha transformación do capitalismo onde prevalece, sobre todo, por riba do tecido productivo o que sería a cuestión financiera, e depois tamén hai unha pérdida clara de soberanidade dos estados. É dicir, en este momento, prácticamente, moitos dos gobernos, e estou falando aquí, sobre todo en Europa, prácticamente son xestores. E quen dirixe a política son organismos non democráticos, fora dos propios parlamentos e, sobre todo, moi condicionados polas grandes multinacionais e empresas importantes. Podemos exemplos como a enerxía e distintas cuestións. Se nos referimos ao sector naval, insisto, hai esa falta de política industrial, é dicir, hai un abandono total por parte de sectores estratégicos para o propio Estado e despois, sobre todo, tamén se deu, e iso non hai que esquecelo, unha mala xestión de moitas desas empresas. Polo tanto, nos entendemos tamén que ten que haber unha aposta clara polo sector público, porque é un sector que no seu momento tamén dinamiza incluso o propio desenvolvemento do sector privado. Non sei se Lolo ou Manolo queredes comentar unha cousa. Estás muteado, Manolo. Hola, boa tarde a todos. Sí, afondando un pouco máis no que decía César, non? Eu creo que o que nos pasa aos galegos é desde a entrada na Unión Europea no ano 86, os sectores productivos que tiñamos aquí na Galiza foron utilizados como moeda de cambio do Estado español, non? Acabaron co agro, acabaron coa pesca, acabaron co leite e outro sector industrial que nos quedaba que era un pouco competitivo e o 40% do que producimos, pois levan o mesmo camiño, non? Quedan os embalses e os encoiros e todo iso, pero o resto de enerxía que utilizaba carbón mayoritariamente para xerar esa enerxía son as empresas que están pechando ahora, non? No norte da Galiza, tanto a zona de Coruña, a zona de Lugo e tal, pois están sufrindo nestes momentos e posiblemente desaparezca a industria toda que hai no norte. Son todas empresas de Endesa, Ferroatlántica e todo iso que producían enerxía e que transformaban minerais a cambio do carbón que expropiaban aquí, non? Estiveron expropiando a nosa terra. Neste momento, hai 2 anos, coa transición ecolóxica do carbón que se está facendo e tal, non? Que ten que desaparecer o carbón,
pois os gobernos, tanto central como galego, en vez de exixir a estas empresas que nos estuveron expoliando durante moitos anos que realmente invirtan e cambien a enerxía que estaban consumindo en vez de utilizar carbón, que utilicen enerxías alternativas para poder seguir funcionando estas industrias aquí, pues están permitindo que pechen, que deixen a milleiros de intentando poñer ahora nestes momentos Europa, non? Vale, temos algúns problemas de conexión con Manolo, que lle mete así de vez en cando algún lagazo, pero bueno, continuamos, que se entendeu bastante todo, penso. Polo menos eu entendino bastante. Vale, quería seguir con Manolo, tamén despois que falaran César e Lolo para o contexto concreto, pero o naval, a industria en xeral, son sectores que sempre están en preloita. Cal pensas que son esas condicións que dan a compatibilidade nestes sectores? Que non te escuitei, perdona, pero teño problemas de conexión. Vale, pois o que estaba comentando, que esta é para os tres, pero, bueno, prefiro que empeces ti, porque así eles falan do seu sector en concreto, que é César o naval e Lolo no caso de Faurecio. Son sector, o sea, a industria en xeral é un sector que está sempre en pé de loita. Cal pensas que son as condicións que dan esta competitividade no sector? A ver, a ventaxa para que o sector sexa pois reivindicativo, primeiro, son industrias, bueno, ahora nestes momentos xa son pequenas e tal, ¿no? Pero no seu momento eran industrias que aglutinaban a un bon número de traballadoras e traballadores, por consiguiente, era máis fácil facer forza, porque non é o mismo que salan 1000 persoas á rúa que sala unha empresa con 100 traballadores, non? Entonces, no seu momento foi iso, o número, o volumen de traballadores que tiñan, empresas nas que había distintos traballadores, distintas empresas, e iso sí fomentaba que se uniran, non? E eu creo que o inicio foi eso, foi tanto nos asteleiros como empresas grandes no seu momento, como foi Citroën e todo iso, que o moverse eles movían o resto da cidade, non? Nestes momentos, por desgracia, foron tanto facendo empresas tan de síntesis e tal, que están se perdendo moito que o movimento obreiro, a movilización, e cada empresa e cada sector mira polos seus intereses, entonces é máis difícil a unión de todos para poder xerar uns conflitos e unhas melloras que poidamos conseguir para toda a industria, non? Entón, eu creo que o problema fundamental que estamos padecendo ahora é a división que hai entre empresas e entre os traballadores, non? Tamén hai que destacar que nestes momentos o individualismo que nos está levando o capitalismo, darvos cuenta que xa cando empezas no colexio xa eres competitivo, xa te enseñan a competir xa desde pequeniño, non se fomenta a unidade dos alumnos, que se traballe en equipa, eso foi acabándose con el, entonces se te meten no mundo individualista. O que está generando isto é que cando vayas a traballar e tal, si podes pasar por encima do compañeiro para quedarte indefinido, para non sei que, é o que fomenta o sistema e aí creo que é un problema que temos para o futuro, non? Vale, Lolo, se queres falar da tua experiencia a nivel combatividade. Sí, bueno, boas tardes. Eu vou falar un pouco dende a miña perspectiva e da miña experiencia en Faurecia Sientes, non? Que tamén se pode trasladar ao resto do sector da automoción en relación a outras empresas. Primeiro, hai que ter en conta que temos unha única empresa a cal fabrica automóviles en Galicia, se chama PSA, agora Stellantis.
moitos comités de empresa, moitas empresas nos vemos, bueno, pois na obriga pois de facer cuestións ou reivindicacións totalmente distintas das que realmente deberíamos de facer nas empresas, non? Iso por unha parte. Despois, por outra banda, temos uns malos, moi malos compañeros de viaxe que son comisións e UCT, que non só a nivel, bueno, pois estatal, a nivel galego, senón incluso a nivel dentro dos comités de empresa, pois lle fan, digamos, o xogo a patronal, non? Os empresarios do sector. Despois temos outra cuestión que para min é moi relevante, baixo a miña experiencia, e é a precariedade que temos no sector da automoción, non? Se fala moito en cuestión de a diferencia salarial entre xénero e todo iso, e no sector da automoción non é algo que abunde, non? A diferencia salarial entre, bueno, entre homens e mulleres, sino máis ben entre fisios e eventuais, non? E iso o falo e o digo desde a nosa experiencia, non? Teñas en conta que en moitas empresas está establecida categorías inferiores ou categorías de entradas, con salarios moitísimo máis baixos, condicións precarias totalmente, e a maioría da man de obra que se contrata nas auxiliares de Citroën é por ETT. E iso condiciona moito e moitísimo pois o devenir de cada día e a loita dentro das fábricas. Repito, nos encontramos con moitos problemas e moitos atrancos en relación a os compañeros de viaxe que levamos dentro dos comités de empresa. Hai que facer auténticos malabarismos para que nunha negociación de convenio ou nun conflito eses compañeiros pois non te vendan ou non se descolguen ou te firmen, facendo maioría entre eles, te firmen calquera convenio a calquera precio, non? Tamén hai algo que reseñar en relación ao sector da automoción. E eu, que fui un traballador do naval, o vivín bastante de preto, non? Foi algo no cal, bueno, pois eu fíxenme primeiro como persoa e despois como traballador, que para min foi fundamental, non? Pero foi mirar e ver o de auténtico desmantelamento que se estaba levando a cabo nas plantillas dos hosteleiros, non? Enlazo un pouco co que dicía Manolo Simón en relación ao individualismo. No ano 94, cando eu empecé a traballar no naval, o individualismo das empresas matrices, os hosteleiros, aos traballadores do metal, era abismal. E os comités de empresa dos hosteleiros tiraban polos seus intereses, única e exclusivamente, e iso é unha realidade. Bueno, pois, despois de 19 anos e medio que levo no comité de empresa e traballando no sector da automoción, eu creo que o sector da automoción leva o mismo camiño que se iniciou nos anos 90, 92, 94, cando empecé eu a traballar nos hosteleiros, ese desmantelamento, non? E eu penso que vamos a correr e vamos a seguir o mismo camiño que seguiu os hosteleiros, como a automoción se vai ir desmantelando pouco a pouco. As plantillas van ir disminuyendo, van a seguir contratando, se van a seguir enchendo con traballadores de TT se non lle poñemos remedio, e iso vai ter que ser na negociación colectiva, nos convenios, pero o miro moi negro o sector da automoción, pola precariedade, polo individualismo que falaba Manolo Simón antes, porque cada vez está máis acrecentado dentro das empresas auxiliares ese individualismo, cada un mira o seu,
dentro do seu recuncho, tratando de buscar as súas mellores condicións, os seus mellores salarios e temas sociais dentro do convenio, sin importar o que lle acontece á empresa auxiliar que traballa para Citroën, que temos a carón, a 100 metros, 200 metros, non? Para mí, desde o meu punto de vista da experiencia que teño, vamos a ir mirando como se vai ir desmantelando o sector da automoción. Problema bastante acuciante, bastante grave. Como non lle poñamos remedio, pois o camiño vai ser ese. Vale, volvemos a ti, César. Estaba comentando agora Lolo o tema do desmantelamento do naval e eu quería preguntarche como evoluiu o naval nas últimas décadas e antes comentaras ti tamén que había políticas ou ben da Xunta ou de algúns concellos. Entón, cal é o papel destas políticas no desmantelamento? Si podes concretar un pouco ou poñer experiencias. Sí, en todo caso, simplemente facer un comentario que estaban comentando os compañeros. Eu entendo que a gran diferencia de por que, digamos, que a industria, o sector industrial sempre foi moi combativo, penso que vai sobre dúas líneas fundamentais. Primeiro, é un sector que foi sempre moi sindicalizado, é dicir, cando entrabas a traballar, de salir e loitar polos dereitos, esperando que alguén xo resolva pois nun despacho. E iso o que fixo foi que, bueno, que estemos nunha situación donde cada vez é máis complicado, independentemente que depois todas esas cuestións que sacaron os compañeros tamén son importantes. E o sector naval, e ahora enlazo no que me estabas preguntando, é un claro exemplo. Cal é a evolución que tivo o sector naval? Bueno, primeiro aí entraríamos en que no momento que se entra na Unión Europea había un claro pacto para desfacerse de prácticamente a 80% prácticamente casi do sector naval. No seu momento, esa famosa reconversión dos anos 80, digamos que non conqueriu eses obxectivos que estaban plantexados dentro de Europa, precisamente gracias a loita dos traballadores e traballadoras e co apoio social en ese momento de toda a sociedade ante esa destrucción masiva de empregos e de industria. Por certo, unha das industrias no seu momento principais en construcción naval ao máximo nivel mundial. Insisto, esa loita conqueriu parar esa desmantelación, ainda que sí que se perderon algúns asteleiros. A partir de aí, se entrou en outra situación que foi a de a creación dos asteleiros de síntesis, co cal o que único que se facía é perder postos de traballo directos do propio asteleiro e se iban trocando no seu momento pola industria auxiliar. Co cal, os propios asteleiros ao final se convertiron simplemente en solares donde se xuntan 20, 30, 40 empresas auxiliares para facer a construción dun barco. Co cal, aí xa se perde, digamos, esa forza que se ten nun momento en que ante un conflito que haya nun asteleiro, bueno, pois xa non dispós desa masa de traballadores. O exemplo está que se a situación que estuvemos vivindo nos últimos anos, por exemplo, a cuestión que se viviu co tema do Tarlis, por certo, claro exemplo de que como os gobernos simplemente con non actuar deixan caer sectores completos. Temos aí exemplos como en Francia ante unha situación semellante, pois sacaron un novo sistema que impediu que o sector se paralizara. Aquí, sin embargo, estuvemos anos dándolle voltas ao tema e caeu todo o sector, que a consecuencia que os propios armadores ao final se derivaron a outros países europeos. Todo o que non se construiu aquí se construíron outros países como Noruega, ou como Francia, ou Holanda, perdón. E iso é falta de política industrial. Eses asteleiros de síntesis, ao final, insisto, o que fixeron é que non hai esas plantillas e, insisto, se se dera esa situación cas plantillas que había en aquel momento, e cando non falo de números, sino falo dunha funda, é dicir, sin barreras
en eses momentos hubiera 1.500 traballadores e non os que había, porque aínda sendo os mesmos nos procesos de carga de traballo cando se perde, a situación é os que están nas empresas auxiliares se van para o paro ou se van para ERTES e desaparecen. É dicir, non hai sector como tal. O sector ao final é todo relativo porque non se basa en grandes empresas cunha masa de traballadores detrás. Entón, esa situación non se deu. E temos exemplos, por exemplo, como ahora estamos mirando, pues, Vulcano. Que era Vulcano ao fin e ao cabo? Pois Vulcano eran 70 traballadores que non tiñan marxen de maniobra ningún. Por qué? Porque o resto, aínda que ese hosteleiro pudera ter nun momento de traballo, unha carga de traballo normal, podría variar entre 1.000 e 1.200 traballadores, eses traballadores como tal non existen. Ese é o gran hándicap que ten neste momento o sector naval, é dicir, o descapitalizaron de traballadores e en este momento non é capaz de dar unha resposta, porque só esas respostas son o que poden facer que a clase política nun momento dado vésase obligada a intervir. En este momento caen hosteleiros, caen empresas, parece que non pasa nada e incluso aí entraríamos no que estás comentando das propias administracións, a Xunta ou os concellos, en este caso aquí teríamos o exemplo do Concello de Vigo, como palabras baleiras de apoio ao sector, pero ao final non se dan pasos. No caso de Vulcano, se apoia incluso ou moitas veces se ausenta de votacións cando se ten que votar, pues, en este caso o Consello do Porto de Vigo a favor do mantemento do hosteleiro e non hai problema ningún. Simplemente pois se deixa caer porque aí entraríamos en outro troco que hubo do que eran os concellos no seu momento que apostaban máis pola industria e polos postos de traballo porque iso dinamizaba económicamente o Concello e en este momento pues, parece que estamos en outras cuestións, parece que sobra a industria e parece que prevalece sobre todo as cuestións urbanísticas ou incluso de certos lobbies, como en este caso o Porto de Vigo, que nós non estamos en contra, está claro, de que o Porto de Vigo medre e sea cada vez máis importante, pero sí que o Porto de Vigo ten outras ferramentas, en este caso, pois, ten o Porto Seco, que se gastan cartos públicos e non se utilizan e, sin embargo, os hosteleiros que si teñen que estar á beira do mar, se deixan caer. É un pouco tamén dentro deste contexto de falta de forza do traballo que, en este caso, poda forzar a outra situación, a que os poderes públicos, ao final, teñan que intervir. Vaya lección de hosteleiros, naval e política de mierda. Agora queríamos, ao principio de hoxe dixemos de que queríamos coñecer como Isca algunhas das loitas que están en activo no país. Entón, non sei se Manolo ou Lolo, calquera dos dous, é que ele comentou o tema de Vulcano, que eu entendo que está bastante activo. Ainda que se queres comentar despois outro exemplo dunha loita que este agora mesmo en pé, pois genial. Así que, Lolo, mesmo, se queres comentar unha loita así que este agora mesmo presente e funcionando no país e como se está desenvolvendo, como chegamos a ela e todo este tema. Bueno, pois Manolo, se non. Hola, vamos a ver. As loitas máis grandes que temos ahora neste momento no sector industrial, comentaba antes, non? É o peche das empresas que usaban carbón para, sobre todo, para xerar enerxía, non? Falamos de Meirama, falamos de Endesa nas Pontes, falamos de Ferro Atlántica en C de Umbría. Estas empresas, estas multinacionais, o que estuveron facendo hasta ahora foi expropiando os nosos recursos e nestes momentos, como lle sale caro ter que cambiar o sistema do carbón, pasar a outros sistemas alternativos e tal, pois prefieren eso, marcharse a África e marcharse a outros países onde non se lles poña impedimentos, non? Entonces, hai máis de 2 anos que
que se están movendo xa os compañeiros das Pontes, os compañeiros de Coruña, os compañeiros de Dumbría, para intentar salvar o que son os seus postos de traballo, non? Realmente non hai unha política industrial nin por parte da Xunta nin polo Goberno Central, por consiguiente o único futuro que miramos, ou a única posibilidade que se mira aí é que haya axudas europeas, que é o que creemos que están esperando, para que sea atractivo ven as empresas que están ou algunha outra empresa que poida acoller as instalacións que hai hoxe en día e durante uns anos pois poder continuar co traballo que se poida facer ou algún outro tipo de traballo alternativo que se busque, non? Pero aquí, ao final, eso, ou non haber unha estrategia industrial, un plan industrial feito nin polo Goberno Central nin polo Goberno da Galiza, ao final estás pendiente de axudas europeas, de limosnas que haya, para con iso poder intentar atraer algún inversor para que poida continuar o traballo, non? Entonces, eu creo que eso, que o fundamental sería cambiar os gobernos que temos, porque con estes gobernos, como dice tal, vamos de cu, e realmente apostar por algún goberno que realmente se preocupe de industrializar o país, non? Aquí o único que miramos en todos lados é ese camiño de Santiago, ese é o futuro, o turismo, como temos aquí un clima maravilloso como teñen nas Baleares ou que teñen en Valencia ou por aí, pois vamos a vivir o turismo nós tamén, non? Sabemos que o sector servicios é un sector precario, onde ao final os salarios que hai e a explotación que sufren os traballadores deses sectores é tremenda, non? Entón, eu creo que como pobo debemos presionar e instigar aos gobernos a que realmente industrialicen Galiza para ter un futuro, non? Sabemos que a mocidade está emigrando toda porque aquí non hai traballo, entón eu creo que a loita de todos debe ir encamiñada a presionar para que realmente se faga un plan estratégico, un plan industrial na Galiza que genere postos de traballo de calidade para todos, non? Lolo, se queres comentar algo de conflitos activos no país? Bueno, é máis que conflitos activos no país, pouco habrá que decir en relación ao que acaba de contarnos Manolo, que está moito máis posto no tema dos conflitos, pero sí é importante, efectivamente, os gobernos e os partidos políticos que nos gobernan, en este caso, que son un pouco os que realmente pois deberían de facer algún tipo de inversión ou axudar a que a industria, por exemplo, a industria do sector da automoción, pois tirara para arriba, non? Non é así porque, bueno, xa sabemos todo o que fai o señor Feijóo en relación a Stellantis e veña cartos e realmente nas industria auxiliar non repercute para nada, para absolutamente para nada, para precarizar a vida laboral dos compañeros de Stellantis, o cal ben rebotado e precariza a vida laboral nosa dentro das auxiliares, non? E en relación aos concellos, se teñen algo que ver ou algo que facer, eu vos podo contar e decir que normalmente as compañeiras e compañeiros que son contratados mediante un ATT en Asientos de Galicia, en algunhas empresas do sector, teñen que ver moito cos concellos, cos convenios que as propias fábricas teñen cos concellos. Eu vos podo decir que en Asientos de Galicia prácticamente toda a xente que entra por mediación de TT, que despois nós temos que obligarlles de alguna maneira que sean contratados pola propia empresa, casi todos veñen dados do Concello de Mos e do Concello de Redondela. É moi chamativo que eses dos concellos surtan de traballadores a Favorece Asientos. A min é algo que me chama moitísimo
atención, non? E ten que ver co quen está gobernando e de que maneira caciquil o fan, non? E en relación ás loitas, o que debemos de facer nos nas empresas ou no sector que estemos traballando, é importantísimo estar afiliados a un sindicato. Na CIGA, lóxicamente, eu creo que é o único sindicato que pode dar resposta agora mesmo. Eu levo casi 26 anos militando na CIGA e desde a miña experiencia é o único que dá resposta ás situacións que veñen dadas ou que se forman en distintos sectores da industria, non? E, bueno, nada máis. Vale, agora César, non sei se queres poñer ti algún exemplo máis e despois queda unha pregunta e xa vamos coa parte de Rita. A ver, hai exemplos puntuales, realmente sempre hai exemplos pequenos e grandes en todas as empresas. Cando hai un conflito, xa en sí é un propio exemplo. No caso de Sotor Naval, eu antes te comentaba o tema Vulcano, como podía comentar o tema Barreras, pero simplemente como exemplo de como mudou a situación. De feito, en este momento temos un gran problema para poder mobilizar un sector que en sí, en números, está prácticamente morto, non? Esa é unha das situacións que estamos vivindo e posiblemente neste ano, pois prácticamente se sabe por feito a desaparición de Vulcano e Barreras en este momento ten todos os visos de ir á liquidación, co cal estaríamos perdendo na ría de Vigo os dous principais esteleiros. De feito, Barreras é o principal de todo o Estado español, privado. E, sobre todo, é a capacidade productiva, porque non só é perder, digamos, esteleiros, terreos en sí, sino que non é o mismo o tipo de gradas que ten e o tipo de construcións que se poden facer en eses dos esteleiros como no resto, que son moito máis pequenos, co cal teríamos moito menor capacidade de incidir nun mercado global de construcción naval, non? É dicir, como digo eu, o que non se conseguiu no seu momento na reconversión naval, bueno, pois por outras vías, ao final, tristemente se está conquerindo. E esa é a desgracia que nos queda, porque, como nos decimos sempre, sin industria non hai futuro, e se o futuro é desfacerse de toda a industria, porque está tocada toda prácticamente, sobre todo aquí en Galiza, bueno, pois mal nos vai a ir no futuro. Vale, e agora unha pregunta así rápida, que espero que as respostas sexan breves e moi concisas, en plan, non divaguedes, non é broma, pero a idea é responder a cal vai ser o futuro desta loita, e se pensades que vai seguir nos seguintes 10 anos, e se vedes que a xuventude que entra, que comentou antes Lolo, e creo que Manolo tamén, entra por ETTs ou que despois se queda fixa, que se vai tomar o relevo desta loita. Empeza Manolo e seguides a orde de antes e xa vamos con Rita. Vale, vou intentar ser breve. É difícil o que vos comentaba antes, non? A conciencia individualista que se nos crea desde pequenos e tal, o que nos leva é a mirar o noso e non compartir cos demais, nin mirar pos que están a la nosa, non? Cando falamos das ETTs, eu xa non solamente meto as ETTs. O problema é que as ETTs toparon un filón agora que se chaman empresas multiservicios, que están accedendo a todos os traballos ou contratando todos con menor salario. O da ETT, por lo menos, cobra o mismo que o da empresa principal, pero neste caso, unha empresa subcontratista, esa está con salario mínimo interprofesional e cobrando bastante menos co que realmente cobra o da empresa principal, non? Entonces, é outro nicho que están meténdonos por aí de precariedade que quizás sexa ainda casi máis preocupante que as ETTs. As ETTs non tes horario, non tes nada, pero polo menos cobras o mismo que o traballador da empresa para que vas a traballar. Pero estes compañeiros e compañeiras que están entrando por empresas multiservicios están indo moito máis barato, non?
Entón, eu creo que é difícil. E despois, o relevo, pois, o miro difícil porque, ao final, eu creo que parte de culpa tuvemos os pais, non? Nós, cando criamos os nenos, bueno, cando falo de nós, falo dos que temos unha edade xa, non? Non no meu caso en concreto, senón na xeración, non? Pois o noso fillo tiña que ir á universidade, tiña que estudiar, e lle decíamos, non te metas en conflitos, non vais a discusións, e cando empezas a traballar, o que se piden os pais aos fillos é gástate os carzos no que queiras, compra un buen coche e tal, e non aportas nada na casa, non? Entonces, tamén, por parte nosa, dos pais, tampouco concienciamos os nosos fillos na reivindicación e na loita, non? Entón, eu creo que témolo difícil durante uns anos, esperemos que vos, a novas xeracións que estades vindo, que se mira que tedes bastante máis conciencia, pero hubo aí unha xeración aí dos 20 moitos 30 e tantos tal, que realmente é difícil de activarlos e que se movan, non? Lolo? El relevo, eu estou de acordo con Manolo. Eu penso que o relevo xeracional pois é bastante complicado e vai a ser bastante, bueno, pois bastante difícil cubrir eses ocos ou darlle o paso a outra xente. Pero bueno, non sei, eu penso que pois, o tempo nos dirá se isto acaba por morrer ou verdadeiramente pois ven ese relevo e nos axuda pois a tirar un pouco con isto para arriba, pero o viro bastante complicado polo que Manolo comentaba, non? Polo individualismo e por todas esas cuestións. César? Bueno, a ver, temos que darnos conta que podríamos decir que hubo un cambio de ciclo. É dicir, antes comentábamos precisamente, bueno, pois o sector industrial, que ti incorporabas un sector moi sindicalizado, onde había unha alta conciencia de clase, bueno, pois eso se mudou. A desregularización do que do mundo do traballo, o que conqueriu foi iso. Hoxe en día, aparentemente, parece ser que non hai unha clase obrera en sí, hai distintos estamentos, os propios traballadores non asumen ese rol, esa situación, iso que se encargou tamén o capital, incluso nas propias empresas, de ir dividindo os traballadores, digamos que por extractos, para que, precisamente, para que non se fomentara esa unión de clase, que é o que lle daba forza en sí, e precisamente a xuventude en este momento, primeiro, deberíamos dicir dúas cousas. Unha é que apenas ten acceso, porque parece que a xuventude está entrando, non? A xuventude, como decía o compañero Manolo fai un momento, pois prácticamente se está marchando todos os días porque aquí non se lle dá esa oportunidade. E cando ten esa oportunidade, hai que ver as condicións na que se entra. Ou se entras en determinadas empresas, xa non vou a entrar no sector servicios, porque iso te daría moito que falar, pero xa na propia industria xa se crearon novas situacións, como, por exemplo, as categorías de nova entrada, etcétera, de regularización de horarios, contratos a 4 horas que acabas facendo 8, moitas outras situacións que ao final o que están conseguindo é que, bueno, digamos que non hai esa conciencia de unidade, que todos estamos, digamos, no mismo problema, e iso está dividindo, non? E sobre todo, bueno, nos últimos acontecementos con estas crises, entre aspas, que se viviron nos últimos tempos, o que fixo foi que se quedara unha sensación de incertidume e de medo en sí, bueno, pois que desactiva ainda moito máis esta cuestión. O cal é o futuro? É bastante complicado. Vamos a mirar como evoluciona todo isto, pero que está claro é que se sigue destruindo industrias, se sigue destruindo postos de traballo, bueno, pues nos vamos a ver nun momento, pues, en unha situación en que prácticamente non hai a saída
vamos a ver como se dá a propia población sin ter, digamos, esa esperanza e non poder acceder nin aos postos de traballo na total, incluso a dificultad que é ir para fora, porque parece que, bueno, como emigran, bueno, temos que mirar tamén as condicións na que está a xuventude en este momento en moitos países de Europa, que non é emigrar e atopar un gran posto de traballo. Entonces, miraremos a ver ese deterioro que se está dando no que é no mundo de traballo, bueno, ao final posiblemente se vaya a transformar en ese deterioro tamén social e viremos a ver o que trae. Igual, como digo moitas veces, a historia se repite, bueno, pois o millor en un momento dado se dará ou se poderá dar un estallido social que intente revertir de novo esta situación. Vale, genial. Moitas grazas aos tres, en serio. Destes aquí unha lección de industria, sindicalismo e ganas de entrar no sector, se é posible, para intentar tirar para arriba con él, porque ao final é moi importante no noso país, aínda que intenten parecer que non. E vamos con Rita, voceira da plataforma SAP Galiza. Hola, Rita. Espera, que estás muteada. Tes o micro silenciado. E agora quitache a cámara. Agora se me escoita. Ben, vou dar a Simón e a Lolo, a César non teño prazer de coñecelo, pero dame mágoa que non me deixaras entrar nas preguntas. Falamos de traballadores e eu vou falar de traballadores e de traballadoras, reivindico, porque eu tamén traballei no metal, eu tamén traballei en barreras e habíamos traballadoras ali. E sabemos o que é traballar tamén en postos duros, non? Si queres, eu empezo, quixera discutir ou debatir moitas cousas das que aí se dixeron, non? Sobre todo Lolo, que é moi osado, moi atrevido, cando fala do mellor sindicato do mundo. Pero, bueno, eso pasaremos despois. Eu traballo na dependencia e, evidentemente, educación, sanidade e dependencia deberían de estar bloqueados as privatizacións. Cando se fala de precariedade, non si podemos falar coa boca chea de precariedade, porque non sabemos o que é SMI. Os nosos salarios non chegan ao SMI, como as temporeiras, por horas. A antigua xente que traballou dende fai 20 anos, pois esas persoas teñen 39 horas, que son as que hai estipuladas en convenio. E as de menos horas están limitadas a 25. Que pasa? Que mentira. Como todos os municipios, evidentemente da man do señor Feijóo, o que fan é privatizar, non axuda ao domicilio, porque nós non somos axuda no fogar. A axuda é un acto desinteresado e nós cobramos. Moi pouco, pero cobramos. Entonces é atención no fogar. Somos persoal titulado, sociosanitarias, que traballamos coidando. Exactamente igual que nas residencias. O que pasa é que o facemos no fogar. Entonces, este servicio, como digo, está privatizado prácticamente na meirande parte dos municipios. E na que non está privatizado, a que é público, pois aquí, sexa do partido que sexa, e isto vai para Simón e para Lolo, sexa do partido que sexa, hai caciques. Ainda estamos nun país moi feudal e moi caciquil. Entonces, eu podo falar de partidos da dereita que levan os municipios que privatizan e falo de partidos progresistas que privatizan e da esquerda que privatiza. Entonces, por moito que se sae despois nos medios de comunicación dicindo que os servicios teñen que ser públicos. Podo dar bastantes datos, porque a plataforma levamos os municipios galegos e podo falar das privatizacións en todos os partidos políticos. Todos.
Entonces, bueno, evidentemente, subrayo que o PP, por suposto, é que eso xa é na idiosincrasia, xa vai neles, o da privatización. Pero bueno, son coherentes, traballan para os empresarios, non? Entonces, Unha cousa, sí, é que primeiro queríamos que explicases un pouco que é o servizo de axuda no fogar, porque, bueno, agora iba. e como o encaixaríamos na loita sindical. Ben, son persoas traballando no país. 5.000, o 97% somos mulleres, ¿sí? O resto, bueno, pois hai homes, evidentemente. E o que traballamos é coas persoas dependentes que non hai edad, todo o mundo se pensa que imos a cuidar a abuela de Heidi, cando a dependencia non ten edad. Hai persoas que teñen un itus e hai xente que traballo que teñen 28 anos, e que teñen 40, e que teñen 30, e que teñen 50. Entonces non é unha cuestión de edade. E nos o que tratamos é de que nas súas fogares teñan, bueno, pois a suficiente autonomía e como, bueno, pois moitas veces hai moitas persoas que viven soas, pero tamén o que facemos é axuda tamén a estas persoas familiares que, bueno, que de verdad é un traballo tremendamente duro. Como ben decía, o convenio está estipulado como máximo en 39 horas e como mínimo en 25 horas. Por suposto, se cobran salarios menos as antiguas, as persoas antiguas, que cobran 1.042, é o máximo, vale? O resto traballamos por 400, 500, 700 euros. O sea, non sabemos o que é o SMI. E o que se fan é incumplir os convenios en todos os municipios. E volvo a reiterar que, grazas a estas empresas privadas e gracias aos municipios, evidentemente, que eles o que fan é, no caso de Vigo, agora, por exemplo, que acaban de contratar a Domus Vic, a Servixar, sabemos o que fixeron nas residencias, o ben que o fixeron, bueno, pois lle acaban de meter no peto 42 millóns de euros. E así podemos falar un por un dos municipios. Como consiguen beneficios estas empresas? Evidentemente apretando as torcas de todas as persoas traballadoras. Imos a traballar con unha persoa dependente, aseamos, non temos medios técnicos, os temos que coller nos nosos brazos, levantalos, levalos ao aseo, sin axudas de grúas, porque non as hai. Cando se lle pide á empresa que poñan medios técnicos, non as hai. Punto. Entonces, temos moitísimas baixas laborais, moitísimas enfermedades profesionais que non están catalogadas, vas a Mutua e non che dan a baixa. Temos acosos sexuais nos fogares e non hai protocolos de acosos sexuais. O señor Feijóo di que non se pode negar ningún servizo. Ningún. Temos desplazamentos de un fogar a outro, fomos o segundo sector máis infectado, despois dos sanitarios e das sanitarias, e estamos catalogadas como persoal de baixo risco. Tal cual. Non temos dereito por un real decreto que quitou, voulle chamar señor por quedar ben, o ministro Escrivá, e, por exemplo, así como as compañeiras e compañeiros que traballan en residencias ou que traballan en hospitais teñen dereito a baixa por infección da COVID, nós non temos dereito. O noso vehículo, o mantemento o pagamos nós. E seguimos falando dos salarios de 400, 500 e 600 euros. Temos nós que pagar iso. O sea, iso sí verdadeiramente precariedade, expolio e explotación. Cal é a problemática? As loitas. As loitas. Falando das loitas, incluso, evidentemente, o medo está instaurado entre as propias compañeras, porque o sistema capitalista, como ben decían os compañeiros que falaron, fan un bo traballo. O sea, eu se non teño nada, salo á rúa e peto co primeiro que se me poña diante, pero se teño 400 euros e aquí hai moita familia monomarental e moita persoa migrante, eu eses 400 euros os gardo como se fora un tesouro. Entonces non vou denunciar nunca, porque, joder, porque é o que teño para chegar a fin de mes. Esa é a eiva que temos.
E despois están os comités de empresa, por eso aí eu, como falaba Lolo, de malos compañeros de viaxe. Evidentemente, os chamados agora xentes sociais que se sentan nas mesas dos ministerios, evidentemente non nos venden agora, nos venderon sempre. E falamos, podemos poñerlle nome, Comisións UGT, evidentemente, sempre venderon ás persoas traballadoras, pero como ben decía César, o sistema capitalista fixo que non houbera clase obreira. E a mí o que me gustaría é entrar non soamente en criticar municipios que sí, políticos que sí, e políticas, sino en facer unha autocrítica dos sindicatos. E sigo dicindo, non falo xa de Comisións UGT, para min ese non son sindicatos. Falo de sindicatos que sempre foron de loita. Gustaríame saber o porqué do desapego que ten a clase obreira os sindicatos de loita, os sindicatos minoritarios. Eu non sei por que se sigue entrando polas empresas e con un dedo se sinala a alguén, se dice si queres ser, pertencer a CIGA e presentarte Faurecia, din con un que estaba na CIGA e era do PP, que marcan os desapegos. O que hai que buscar é xente que de verdad teña conciencia de clase e que teña compromiso social. Non que se meta e ao final sexa delegado e venda aos seus compañeiros. Problemática dos sindicatos. Eu, hoxe, xa non quero criticar a túa intervención ni nada, pero non mola moito o rollo este de ataque directo e ataque directo, me estou atacando a mí mesma. Non sei se falabas por ti, pero estás interpelando a Lolo. Non solamente temos que mirar cara ao exterior, sino que temos que mirar cara a nós. Algo estamos facendo mal cando as persoas que deberían de estar todas e todos organizados, porque hai esas diferencias? Porque se chega a un comité de empresa e no comité de empresa saída a túas problemáticas? Hai algo que estamos facendo mal dentro, e sigo dicindo, e por suposto a Comisión UGT, se sempre foron sindicatos de cara ao empresario. Algo estamos facendo mal cando hai tan baixa sector da clase obreira que non está sindicada. A plataforma, por exemplo, nos fomos por os municipios que non sabían nin que había convenio, dicindo que cada un se organizase, pero o primeiro que pedimos é que se sindiquen. É o primeiro que se pide. E non está. A meirande parte das persoas traballadoras non están sindicadas. Entonces, outro día que falaba en Compostela, había alguén que decía que, bueno, que hai que buscar a maneira de volver a seducir as obreiras e os obreiros. E eu penso que teríamos que empezar con eso, con asinar o poñer o carón a delegados e delegadas de verdad con compromiso coa clase obreira. Non estou atacando, Erea. Se pode padecer porque non me coñeces. Non estou atacando, estou autocriticando. Sí, eu o único que pretendía dicir é que que da industria falaron eles, que sí que ti podes ter as túas opinións ou as túas experiencias, pero que non, sí, pero que a idea era que comentaras o tema dos servizos e tiñamos a idea de cortar en 10 minutos, por iso estaba intentando dicirte que non interpelases tanto a Lolo nas experiencias de Faurecia e que intentases falar máis da plataforma. Non, falo da plataforma. Eu estaba falando das loitas e de por que, evidentemente, a COVID axudou a facernos máis individuais e de mirar máis por o noso embigo, non? O umbigo. Pero digo que todas estas individualizacións e todo isto do que estamos falando, si de verdad seducir, bueno, non sei se a palabra sería seducir as persoas, pero si traballar directamente, bueno, dunha maneira máis reivindicativa e con certas persoas máis reivindicativas, quizá entre todas
entre a unión de todas, si pudésemos conseguir cousas. O sector da dependencia penso que é o sector máis precarizado, donde máis escravitude hai todavía dentro do sector, dentro da clase obreira, non? E non é quen a ten máis grande, non estou falando diso, estou falando por como son os salarios, por como é o traballo e como están facendo que estas empresas de Florentino nos están poñendo o pé no pescozo e non hai maneira de levantalo. Non sei se queres... Sí? Sí, desculpa. Nada, é que temos un problema co Zoom, entón vamos pechar xa o directo. Quedamos nós na chamada. Así que, nada, agradecer a todo o mundo por participar das xornadas de ISCA. Esta é a sexta e última palestra, que saibades que queda resubido todo no YouTube e, bueno, moitísimas grazas e afiliarvos e participar da vida sindical, que é moi importante.